A conselleira de Infraestruturas e Mobilidade, Etel Vázquez, mantivo esta mañá unha reunión de traballo co goberno local. O sentido da xuntanza non era outro que abordar o novo anteproxecto de lei de mellora da xestión do ciclo integral da auga. Un novo marco normativo co que a Xunta pretende apoiar os concellos que así o desexen nunha xestión no abastecemento, saneamento e depuración das augas, ante as enormes dificultades técnicas e presupostarias por parte das entidades locais para poder levar a cabo un servizo axeitado. Facilitar os investimentos en materia de saneamento e depuración tamén en abastecemento, pensando pois na necesidade de corresponsabilidade e cooperación de todas as administracións para axudar aos concellos e tamén pois profesionalizar o servicio de explotación e a prestación dos servicios relacionados coa auga. Polo tanto, a futura lei da mellora da xestión do ciclo integral da auga, o que aporta é unha axuda aos concellos para unha solución definitiva e global para prestar os servizos de saneamento e depuración da auga de forma eficiente e de forma, desde logo, profesionalizada. Somos conscientes da dificultade que supón esa explotación de unha depuradora, sobre todo en zonas sensibles, como é o caso concreto de Noia, nunha ría con bancos marisqueiros, e donde a experiencia e a capacidade e a, digamos, traxetoria de xestión de instalacións similares por parte da Consellería é moito maior da que podemos ter os concellos. Por tanto, quero agradecerlle especialmente que se estén dando pasos e que se estén adotando decisións para facilitar esa xestión por parte de Augas de Galicia e non ter que facela por parte dos concellos, que moitas veces non podemos prestar un servicio axeitado e unha xestión apropiada porque ten unha complexidade técnica que en moitas ocasións pois os concellos non temos os técnicos con experiencia para esa xestión. O alcalde Santiago Freire aproveitou tamén a visita da conselleira para agradecerlle o esforzo inversor do seu departamento co municipio. Así referiuse, entre outras actuacións, a obras actualmente en execución ou a piques de iniciarse, como poden ser a rehabilitación de Ponte Nafonso ou a mellora da seguridade viaria na zona da Barquiña, onde se prevé a construción dunha nova glorieta. Pero si algo destacou, segundo el, foi o importante investimento realizado nestes últimos anos pola Xunta en materia de saneamento e abastecemento de auga, onde se levan investidos máis de 4 millóns de euros, incluindo o propio Plan Director de Saneamento.